Boas noites. Conseguir que a UNESCO declare Patrimonio da Humanidade a comarca da Ribeira Sacra. Este é o obxectivo dunha campaña presentada hoxe na Praza de San Marcos de Lugo. Neste esteario presentouse un autobús que percorrerá a xeografía española para sumar apoios á candidatura da Ribeira Sacra. O autobús permanecerá na Praza de San Marcos ata o 12 de outubro para recoller sinaturas. Logo percorrerá a provincia e xa no 2014 Galicia e outros puntos de España. Nesta iniciativa de conseguir a declaración de Patrimonio da Humanidade para a Ribeira Sacra participan a Deputación, o xornal El Progreso e a empresa Monbús. Na súa presentación estiveron o presidente da institución provincial, José Ramón Gómez Besteiro, a presidenta do grupo El Progreso, Blanca García Montenegro, e outros alcaldes da zona, ademais do rexedor lucense, José López Orozco. É un camiño, como dicía onte, ilusionante, longo, pero donde non debemos dejar no empeño de chegar a acadar esa declaración e conseguir, finalmente, que o que acontece hoxe, que todos que coñecen a Ribeira Sacra, ninguén dubida de que sea merecedor desa declaración de Patrimonio de Humanidade, chegue a aquelas persoas que non a conocen para que tampouco elas, unha vez coñecido, o dubiden. Esa é unha das finalidades que ten este autobús que vai a percorrer a provincia durante o ano 2013, despois do 2014, durante o 2014 Galicia e outros puntos da xeografía española. Agradezo tanto a Monbús como ao Grupo El Progreso que sean os patrocinadores desta iniciativa e que permitan levar lonxe da nosa provincia ese mensaxe a prol da declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. Desde El Progreso vamos a participar con toda la ilusión, con todo el trabajo de los que día a día hacen para que salga este producto, pero ahora con un objetivo de que sea declarado Patrimonio de la Humanidad la Ribeira Sacra. La Ribeira Sacra, como todos sabemos, es un lugar que aúna un paisaje increíble y unos monumentos increíbles y además que comparten dos provincias, que son Lugo e Ourense. A Ribeira Sacra une todo canto pode unirse para ser considerado Patrimonio da Humanidade. Pero, ademais, vanme permitir que diga que temos un valedor, seguro que temos un valedor, que foi a persoa que a min me descubriu a Ribeira Sacra, don Massimino Romero de Lema, que foi obispo de Ávila, canónigo en Santiago de Compostela, que foi canciller da Universidade Pontificia de Salamanca, onde eu estudiei, que recordo que me dixo unha cousa no ano 1968. Si noutro país houbera as maravillas que hai nesta Ribeira Sacra, seguro que o tiñan máis desenvolvido, que o tiñan máis explotado. Cuando El Progreso nos propuso a Monbús participar en esta campaña y en la iniciativa, el sí fue rotundo, por varias razones, porque de verdad confiamos en el proyecto, porque nos lo propuso El Progreso, porque la Diputación de Lugo está implicada al 100%. Nosotros somos una empresa de transporte y desde el principio el objetivo ha sido la unión de las personas, unir a las familias, unir pueblos, unir ciudades, países. Por eso creemos que la unión de las dos diputaciones, de la Diputación de Lugo, de la Diputación de Ourense, va a ser buena para todos, porque trabajar juntos en un proyecto para que la Ribeira Sacra sea Patrimonio de la Humanidad nos va a unir como gallegos. Despois do Concello de Río Torto, hoxe o alcalde de Monforte anunciou que o seu concello tamén cubrirá o novo copago sanitario que afecta aos medicamentos de dispensación hospitalaria. Severino Rodríguez anunciou que o Concello de Monforte incluirá unha partida orzamentaria para este fin nos presupostos de 2014. Nesta mesma liña, o secretario xeral do PSOE galego e presidente da Deputación de Lugo, José Ramón Gómez Besteiro, fixo alusión á gran presión económica que sufre o mundo local. En Monforte xa temos decidido que nos orzamentos do ano 2014 vamos a incorporar unha partida para dar unha cobertura total. O que nos queda é por delimitar cal vai a ser o límite na renta para decidir eso, pero posiblemente se establezcamos
as cantidades que habitualmente se fan, pero si se temos decidido que vamos a facer unha partida importante para solucionar este problema, que eu creo que o que está facendo o Partido Popular é nada máis ni nada menos que multar aquelas persoas que teñen cáncer, sobre todo. O mundo local está vivindo unha presión enorme, non? Os concellos, se está vendo na reforma que está auspiciando o Partido Popular, de que os concellos que son esa primeira administración que se atopa cos problemas dos veciños no primeiro momento, pois está vendo como cada vez máis veciños teñen máis problemas de todo tipo, non? De repago de medicamentos, de problemas da xestión das pensións. Hoxe os pensionistas están afrontando unhas enormes cargas, non solamente as propias, sino tamén as das súas familias, non? Os problemas do paro, en definitiva, é unha situación moi complicada, onde quen ten que dar resposta é quen ten as competencias, e, por tanto, é moi triste que esta situación nin tan siquiera se este planteando, non? Gómez Besteiro tamén falou a preguntas dos xornalistas da súa primeira semana como secretario xeral do PSOE galego. Dixo que está a traballar con ilusión e que esta noite na reunión da Executiva se decidirá quen será o próximo portavoz no Parlamento. Levamos 8 días na nova dirección, por tanto, como cando chega unha nova dirección, entrando na gestión dos problemas diarios, da propia organización, por tanto, iniciando un camiño, por tanto, cheo de traballo, pero cheo de ilusión sobre o traballo de desenvolver e, sobre todo, que teñamos esa capacidade de trasladar á ciudadanía de que o traballo do Partido Socialista é un traballo útil para eles, que, como decía antes, a nosa preocupación durante as 24 horas dun día é solamente solventar os problemas dos ciudadanos, non? E, por tanto, solucionando as cuestións internas, organización dentro do partido, pois como unha nova executiva, non? Previsiblemente despois do Estado de Autonomía, non? Creo que será así e, por tanto, como saben, esa é nese momento cando teremos que falar. Creo que o que eu pretendo con ese encontro, como farei con outros dirigentes políticos de Galicia, que a sociedade civil, é manter os cauces de diálogo, que non significan, nin implican por sí a chegada a acordos, non? Dese conta que nós estamos nunha posición en moitos temas nas antípodas do que representa o Partido Popular. Por tanto, o que si debe existir é diálogo. Naide de prejuzgar os acordos teñen que ter unha base claramente ideolóxica, pero que non pode non existir é diálogo e un cauce normal de relación, non? Hoxe entregáronse na Casa Consistorial lucense os premios da 9ª edición do concurso de tapas de Lugo que gañou La Encina. O presidente da Asociación Provincial de Empresarios da Hostalería de Lugo, Cheche Real, amosou a súa ledicia polo éxito desta nova edición na que se serviron 8.000 tapas máis que na anterior, chegando a un total de 38.088 tapas. O volume de negocio xerado superou ademais os 190.000 euros. Nesta mesma entrega, a edil de Cultura e Turismo, Carmen Basadre, tamén anunciou que como parte do premio, o gañador, o local La Encina, poderá participar no concurso de tapas que se celebra a nivel nacional. Hoxe os populares fixeron unha valoración do pleno municipal que tivo lugar onte. O seu voceiro Jaime Castiñeira acusou o rexedor lucense de defender os intereses dos parkings privados do contorno do Ula ao protexer os gorrillas. Nosotros non vamos a aceptar, nin moitísimo menos, leccións de honradez de un alcalde poliimputado e con concelleiros e exconcelleiros imputados en numerosas causas. Desde logo, non é quen de dar leccións de ningún tipo de honradez precisamente o señor Orozco. Imputado por cohecho, por tráfico de influencias, por prevaricación, por acoso laboral. Quen é el para decir e poñer en tela de juicio os concejales do Partido Popular? Quen é el? Quen é el que é amigo persoal, a man dereita do señor Liñares, que privatizou todos os servicios habidos e por haber no Concello, con empresas privadas, que ten no Concello servicios fundamentales sin contratos, traballando a empresas sin contratos. Privatizou absolutamente todo. Que intereses defende o señor Orozco con esas privatizacións? Que intereses defendía o señor Orozco cando deu visto bon ao Garañón?
Que intereses defendía o señor Orozco cando quería recalificar a estación de autobuses para facer máis torres aí? Etcétera, etcétera. E el acusa aos demais do que ao mellor o subconsciente lle traiciona. E eu pregunto e fago unha pregunta a todos os lucenses. A quen beneficia que os gorrillas actúen no entorno do ULA? A quen beneficia? Esa é a pregunta que tiña que contestar o señor Orozco. Malas noticias para o Breogán, neste caso para os seus empregados. A Deputación quere rebaixar o salario aos seus traballadores, unha baixada que oscila entre o 10 e o 60%. Seguen as malas novas no Breogán, xa que a reorganización do Club Celeste púxose en marcha e a súa primeira medida afecta aos traballadores fixos do club e non é outra que unha baixada dos salarios que oscilará entre o 10 e o 60% e unha reducción da xornada laboral. Esta medida, ao afectar só o personal fixo do club, fai que xogadores e corpo técnico queden fora desta medida. Para informarlles desta decisión, os traballadores afectados tiveron que pasar pola Deputación, onde mantiveron unha xuntanza con técnicos do ente provincial e lles adiantaron as medidas que terá que aprobar o Consello de Administración. Pero, ademais, tamén se producirá a destitución do actual director xeral da entidade breoganista. Javier Gómez abandonará a institución despois de que unhas semanas atrás puxera o seu cargo a disposición do Consello de Administración. O paradóxico do caso é que o presidente do Breogán e vicepresidente primeiro da Deputación, Antonio Veiga, asegurou descoñecer que se tivera producido xuntanza algunha cos traballadores do club. En declaracións recollidas polo xornal El Progreso, Antonio Veiga asegura que este é un tema que elevan os técnicos do ente provincial e que polo momento están a recabar informes para realizar a reorganización administrativa do club. Neste senso, o presidente do Breogán asegurou que cando os técnicos rematen o seu traballo, o Consello de Administración aprobará as medidas propostas ou non. Aínda así, Antonio Veiga insistiu en que todas estas medidas están encamiñadas a asegurar a viabilidade do Breogán. A derrota do domingo en Valdebebas evidenciou que o campo do filial madridista non é propicio para o Club Deportivo Lugo. 3 derrotas e un empate evidencian este mal fario. 4 visitas ao Alfredo Di Stéfano cun balance de 3 derrotas e un empate evidencia o mal fario do Club Deportivo Lugo nas súas visitas ao campo do filial madridista. Os roxibrancos conseguiron sumar un empate na súa primeira visita, despois de ir gañando por 2-0, pero nas 3 últimas visitas colleitaron 3 derrotas, unha en segunda B e as 2 últimas en segunda división. Son moitos os seguidores e tamén os expertos en materia futbolística que falan de campos gafes, onde a mala sorte cébase sempre cun mesmo equipo, pero dentro do Club Deportivo Lugo non pensan así. Foi o propio técnico roxibranco Quique Setién o que asegurou tralo encontro do domingo que a derrota entraba dentro das posibilidades e que é unha mera coincidencia, que non hai ningún tipo de superstición sobre o seu equipo no Alfredo Di Stéfano. Nesta liña coinciden os xogadores, ao asegurar que se a temporada que ven teñen outra oportunidade de cambiar a historia, sería unha fantástica nova, xa que ambos equipos seguirían en segunda división e sería unha nova ocasión para tentar trocar a historia. Despedímonos coa mostra de bonecas vestidas de traxe regional que se pode ver na Praza de Abastos. Pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.